Vale, vamos a empezar coas noticias doce, vale? Nada, comentar, bueno, pois bueno, non vou a comentar nada. Bueno, eso. Vamos a empezar coas noticias doce e vamos a empezar con violencia de xénero, vale? Encontrei, bueno, nos vamos postearon hoxe, vale, dende feminicidio.net un artigo, vale, que dende a súa página violenciasexual.com pois nos din que en fisuras do patriarcado buscan as claves da rebelión das 4B, vale? Para abordar a rebelión das 4B viaxaremos ao extremo oriental de Asia, a unha das sociedades máis tecnolóxicas do planeta, a República de Corea, concretamente a Corea do Sur, unha democracia situada no oeste do continente asiático, punteira en tecnoloxía, portadora de estética impecable a través de K-pop ou os K-dramas, vale? Sin embargo, baixo o seu barniz de modernidade e pantallas LED, late unha cultura profundamente influída pola tradición confuciana, un código de conducta que históricamente ha imposto un orden xerárquico patriarcal basado no respeto absoluto dos maiores, a excelencia na educación, na obediencia e na familia nuclear e a diferenciación dos roles de xénero, dictando que o valor dunha muller se mide pola súa capacidade de servir ao home ou ao Estado. Neste contexto ha surxido un movimento que propón unha salida do sistema patriarcal, unha folga dos roles impostos femeninos. Falo do movimento 4B, vale? Aquí é un reportaxe, pois para ver como ben xa sabemos, bueno, este tipo de cultura creo que non fai falta explicarlo. Bueno, despois, para a miña sorpresa, porque a verdade que non pensaba que houbera pois este tipo de pensamento, vale? De cara, pois xa é máis tirando ás dereitas, este modelo capitalista explotador, existe unha corrente de pensamento, vale, que a avala totalmente, que simplemente pensa que o modelo de evolución do propio ser humano e o modelo que demostrou seguir hasta ahora sigue a corrente da industria, e polo tanto do capitalismo, vale, dos sistemas de producción, da producción en masa como xa se está facendo, vale, e que eso ao final acaba traendo pois a riqueza aos sitios, vale, porque acaban montando mega empresas ou empresas que acaban industrializando, creando postos de traballo e consiguen crear pois certa economía nos sitios despoblados donde non existía, onde había pobreza, vale? Por lo tanto, o que veñen a dicir pois é que coa chegada esa corrente de pensamento que defende polo que tiven onte como se di, un debate, vale? Unha discusión, por así decirlo, no que pois se defende, vale, que ali donde cae pois unha empresa con esa gran acumulación de cartos, con ese músculo financiero co que chegan para montar esa megaestructura, para explotar pois os recursos da zona, xa sexa unha produción de vehículos, xa sexa pois, por exemplo, defendían que no caso de África pois se chega ali unha mega empresa que quere explotar os recursos da zona, o que fai é crear unha empresa, vale, ali de explotación de mineira, por exemplo, do coltan, e o que fai é generar riqueza, porque o que fai é contratar as persoas pois que agora están excavando as zonas eles, etcétera, etcétera, vale? O que pasa a ser o que é en teoría público para que calqueira explote baixo as súas responsabilidades pois esa explotación, eles dicían que eso é o que generaba riqueza, que eso é o modelo como se di, a evolución propia do ser humano, vale? Crear a riqueza mediante a explotación, mediante o traballo capitalista, vale? Ultracapitalista, sempre da man deste músculo financiero, destas grandes empresas, vale? Que acaban contratando. Obviamente, no meu punto de vista, vale? O que penso eu é que precisamente son esas cousas, vale? As que xeneran pois toda a pobreza, vale? Cando nos eliminamos todas as grandes empresas, o que vamos a mirar pois é unhas pequeniñas empresas, vale? Que nos poñemos no exemplo, pois que todo recurra ou acabe recurrindo ao pequeno negocio, vale? Xa sexa para roupa, para o calzado, xa sexa para a produción agrícola dos alimentos,
é de ter pois un produto interior bruto propio, vale, de cada zona, en vez de estar exportando destas grandes empresas donde ao final os que xa teñen unha gran acumulación de cartos que fabrican, pois pon, por exemplo, Nike, Adidas, todos estos, unhas zapatillas as fabrican, pois ponlle por 5 euros e acaban estando a venta por 120, 130, 200 ou máis cartos, vale? Ao final eles, ao facer unha producción en masa dunha mesma zapatilla, a propia produción desa zapatilla acaba deixando o valor da produción en valores ridículos. Por lo tanto, ao final, o que estamos facendo é unha mínima cantidade de cartos acaba recaendo sobre a gran parte da poboación que ven sendo a sobreira, mentras que o que ven sendo o empresario e as persoas, pois que os CEOs e todos estos, os propietarios, acaban levando pois unha gran parte, vale? Os accionistas e todos estos acaban levando pois a gran maior parte destes beneficios. Por lo tanto, isto ao final é o que acaba generando, vale? Acaba generando pois esta acumulación de riqueza, esta gran acumulación de riqueza por parte dunha pequena parte da poboación que ven sendo os que teñen todo ese músculo financiero porque se conseguiron acumular todo eso a costa, vale, de ter esclavizados baixo régimes esclavistas da clase traballadora, e precisamente por eso é polo que se consigue pois chegar, vale, a ese músculo financiero. Ao final se di pois que non se consigue, vale, chegar dende abaixo, por moito que se diga, por moito que poñan o exemplo de Amancio Ortega sen contactos, vale, non se chega pois en rodearte de xente pois que xa ten un músculo financiero, que te axuda a creerse en explotación laboral, vale, todos sabemos pois que obviamente fabricaban a roupa fora, en países donde lles pagaban unha miseria ao mes a persoas fabricando roupa en masa para despois vendela aquí a uns precios desorbitados, vale? E ese é o segredo do empresario, do gran empresario que nace de cero, vale? Polo tanto, non é máis, vale, que unha conformidade con todo isto. A mí non me parece lógico, por exemplo, que alguén pois, que posúe unha empresa que en parte ten accións ou que en parte fomenta e ostenta pois esas cúpulas, vale, por así decirlo, non me parece mal pois que ese tipo de xente sexa, vale, a que ten que defender este tipo de modelo, vale, porque de alguna forma pois ten que existir ese modelo, vale, porque senón de alguna forma se non estamos vivindo con este capitalismo, con esta forma de pensar e de actuar, de alguna forma teñen que defendelo, vale? Polo tanto, teñen que defendelo, teñen que ter unha base para poder facer isto que está facendo. Na miña opinión non é así, vale? Este modelo xenera violencia, este modelo o que fai é crear desigualdade porque, bueno, como xa sabemos, eu sempre vou a dicir, vale? É moi marxista que o propio empleado comunista, por tanto, teña que posuir unha parte da empresa, vale? Despois habrá métodos de que o propio empleado sexa parte desa empresa, vale? Pois que posúan anaco, un dereito á explotación dentro desa nave, vale? Dentro desa propiedade que pertence ao empresario, pero ten que ter unha gran parte, na miña opinión, dos beneficios. Que pasa? Que tamén se empeza a chamar capitalismo a isto porque xoga co capitalismo mentras, o sea, si ostenta esta capacidade de adquirir, de ter capital, de que exista a propiedade privada, porque hai un pensamento en torno ao comunismo que foi todo este movimento que tratou de disuadir, vale, esta idea de comunismo, que sempre o fai, pois non pretende respetar pois esta corrente de pensamento. Se o miramos así, calquer persoa pois que sexa de dereitas, que sexa de tal, cando lle falas de comunismo, pois simplemente non aceptan, vale, non respetan pois esta corrente de pensamento. Esta corrente de pensamento o que ven dicindo é que non ten que haber un propietario que teña que levar máis que os demais, vale? Na propia empresa, pois obviamente o empresario terá a propiedade, vale? Terá a propiedade o dereito a explotación desa nave, pero o traballador ti non estás, o sea, que non podes contratar
por un salario a final de mes, pois que el paga independentemente do que produza, vale? Na miña opinión, pois o que ten que facer é unha cesión, vale? A empresa ten que pertencer tanto o traballador como o empresario, por lo tanto, así como o empresario pode ter pois o dereito á propiedade, o traballador ten que ter dentro desa propiedade un dereito de explotación que sexa a súa propiedade tamén, vale? E que despois con esa propiedade de explotación, o dereito de explotación, el poda xogar, pois xa sexa co horario, pode decidir el cando vai a traballar, cando tal, incluso facer cesións a quen lle dé a gana, vale? Pode falar pois cun veciño para que vaya a traballar por él, etcétera, etcétera, vale? Neste caso non é así, neste caso sempre hai un patrón, neste caso sempre obedeces, en vez de ter ti a túa propiedade, decidir sobre con eso, vale? Que pasa? Que obviamente ten que haber unha comunicación interna. Isto vería sendo o comunismo, vale? No que, pois, tanto o empresario como o traballador teñen parte desa propiedade, vale? Desa propiedade privada e a reparten pois máis ou menos a partes iguales, vale? Porque todos teñen dereito a explotar esa zona, para algo un traballador está explotando, está traballando, por lo tanto merece unha parte do porcentaxe que se produza na súa labor, vale? Se nos vamos máis alá, pois as grandes empresas o que deberían facer é ser absorbidas, vale? Ou absorbidas ou absortas polos gobernos, e que se son os gobernos ao final os que ostenten, vale? Porque desta maneira non habría empresarios privados, non habría empresas privadas, o que serían empresas públicas, vale? Empresas públicas que se pode buscar, pois, generar cartos con eso tamén, para generar despois a súa vez máis capacidade de máis servizos públicos, vale? Por lo tanto, imaginémonos pois crear unha empresa pública de fabricación de coches nacionais, por decirlo así, vale? E obviamente que compita coas grandes empresas. Eso pode generar dentro de alguna maneira, vale? Algún pois facer xa de primeiro un proxecto no que os beneficios teñen que ser poucos, vale? Obviamente non se pode levar unha gran parte do estado de cartos como está levando as empresas privadas, senón que teñen que ir a surtir e facilitar cada vez máis, vale, unha serie de servizos públicos, pois como pode ser, non sei, a fabricación non, pero poñer o servizo público, pois como se di, dos cartos do beneficio conseguido tanto polos traballadores como polo Estado, pois poñer unha empresa pública de petróleo, por así decirlo, vale, de gasolina, por decirlo de alguna forma, ou unha empresa pública de enerxía, vale, por que facilite pois esa transición como se di, aos coches de enerxía limpia, de enerxías renovables, que ainda por riba pois baixe ainda máis o consumo. Por lo tanto, unha persoa que adquire e que ten, pois, como se di, contratada a luz coa empresa pública, pois vai ser moitísimo máis fácil comprar un coche, porque vai ser moito máis barato, porque ainda por riba está generando un empleo que non xenera desigualdade, porque tanto o empleado como o traballador, como o Estado que ten a propiedade, vale, desa fábrica de explotación nacional de coches, de fabricación de coches nacionais, pois están levando a partes iguales, vale? Por lo tanto, dos beneficios sacados de todo eso, xa sexa dos beneficios ou do que custa comprar o coche, vale? Se están levando casi a partes iguales ou unha parte proporcional do que está generando. Por lo tanto, se está levando a súa parte, non está generando desigualdade, non está acumulando un máis que outro, mentras o outro ten que pasar, vale? Ten que pasar as putas para chegar a fin de mes e manter unha familia, vale? Cando non é así, cando obviamente pois ti podes adquirir unha parte, como se di, pois, por así decirlo, esa parte, esa dereito á explotación, vale? Que pasa a ser a túa propiedade, que despois ti queres deixalo e podes vendela ou podes etcétera, etcétera, vale? Podes facer o que queres con el, eso ainda está por decir, vale? Simplemente estou falando de un modelo que quero desarrollar no segundo libro, vale? Que quero propoñelo,
porque obviamente cando estamos criticando o capitalismo como tal, hai que propoñer algo, vale? Non se trata de decir, pois ti non vales para nada e punto, vale? Hai que propoñer sempre pois unha alternativa xusta, unha alternativa que diga pois que obviamente hai evidencias detrás, vale? Evidencias. Obviamente un futuro viable que permita que esto sea así, vale? Para que isto sexa así, para loitar pois contra este capitalismo, moitas veces pois hai que fomentar moito máis o noso, vale? Casi xenerar pois os nosos propios recursos para poder facer explotación deles, vale? Porque obviamente vai haber xente, sabemos por experiencia, que Estados Unidos non permite que calqueira intente desfacerse do seu yugo ultracapitalista, vale? Vale, pero todo isto quero dicir non se xenera esta pobreza, vale? Porque o que acaba de pasar, o que pasou foi que ao final sempre acabamos cedendo, vale? Ou desentendéndonos das políticas, e o que acaba pasando pois é que se xenera esta desigualdade. Estamos nun punto, vale, no que unha gran parte da sociedade xa perdeu a gran maioría dos cartos durante todos estes anos. Unha por desentenderse de deixar pois nas mans de políticos de dereitas e de políticos que fomentan que cada vez os que máis teñen sigan acumulando cada vez máis cartos e xa estén facendo negocios por riba sen ter en conta a clase traballadora. E obviamente isto o que fai é crear unha desigualdade de clases brutal. Entonces, pois isto é consecuencia, hai que revertilo, vale? Hai que revertilo e para iso están pois os gobernos, para iso está o Estado, para iso está pois poder xenerar, poder crear unha inteligencia colectiva, vale? Na miña opinión, se a mí me preguntades, pois eu non concibo que se falte o respeto, vale? Que se falte o respeto e se intente vender de ideoloxía algo que non é, vale? Eu teño que defender, por suposto, pois o dereito de expresión de unha persoa por respeto e por todo, vale? Levar un debate sano a hora de ter que encaralo. E outra cousa pois é ter que pensar que é legítimo, que simplemente se trata de decir pois as cousas como están ben, como están agora están ben, e isto é o que hai. Creo que eso pois non é o modelo que estamos a vivir, o que demostra é precisamente que existe toda esta desigualdade, vale? E mentres queremos votar de que a industria ou o capitalismo non chegou a países como África e todo isto, é todo o contrario, senón que se aproveitan de toda esa desigualdade, non queren que por eles mesmos sexan capaces, vale, de autoabastecerse, porque o que queren é dependencia total e poder explotar, vale, o sur global, poder explotar o sur global o seu antoso, vale? Ese é o pensamento ultracapitalista e o pensamento das grandes empresas en torno a todo este, como se chama? A todo este racismo, vale, que hai institucionalizado. Despois está, pois, obviamente, a postura que poidan adquirir pois as persoas que intentan defender este modelo, vale? Que eso é totalmente distinto. Vale. Pois eso, que ao final existe unha desigualdade, vale, en torno a todo isto, e de que ao final o comunismo se basa pois en aportar o Estado, vale, unha parte para que esa parte do Estado que poñemos entre todos esa para que non lle falte nada. Obviamente, pois isto ten que estar desarrollado de mans de profesionales, vale? Pero o que ven sendo a corrente de pensamento, vale, esta de que o que acaba defendendo é de que as cousas como están ben porque este é o modelo evolutivo do ser humano, o que nos demostra a realidade hasta ahora é precisamente de que non é así, vale? Ao existir esta desigualdade ou existir xente pois que ten falta de absolutamente todo, o que nos di é que o propio sistema ten que velar por eso, vale? Non pode haber un sistema que nos faga competir a uns contra outros para conseguir o máis básico, vale? Eso eu penso non é así, vale? Ese é o pensamento comunista, vale? Que ven todo. E obviamente non que o que te intentan meter, vale, ese medo que intentan vender pois a xente, vale, a este modelo que xa está imposto, vale, que xa te din pois que isto a xente xa está acomodada neste propio modelo no que hai desigualdade, no que non hai igualdade, no que incluso este sistema é moi patriarcal e moitas veces a sociedade está acomodada no machismo, en todo isto, vale?
incluso hasta o punto de non querer de presentar a muller como unha molestia de cara a expresar a realidade que teñen que vivir día a día, pois ao final o que se trata é tamén de demonizar o rival, vale? O rival, o comunismo neste caso, demonizalo como que é o malo, pero obviamente é o modelo bo, vale? É o modelo que hai que seguir, vale? A que ven todo isto? Bueno, pois porque se nos damos conta, ao final o que está pasando é que se prioriza moito pois o negar, vale? A negación do que de verdade fai falta igualar, vale? Do que fai falta igualar, vale? Que ven sendo pois persoas que obviamente non teñen os mesmos recursos que os demais, vale? Que obviamente non é xusto pois que por nacer nun sitio pois teñas unha serie de privilexios e tal, que por nacer nun sitio teñas unha serie de privilexios e que hai outras persoas pois que non teñan nin para comer, vale? Que teñen que facer eso, moitísimo máis traballo físico que unha persona que vive, que nace en España, por poñer un exemplo, solo por haber nacido aí, vale? Con moitísimo menos recompensa e obviamente sen a posibilidade de ter unha vida digna. E despois nos sorprendemos pois de que a xente pois acabe cruzando o mar, vale, en pateira para poder conseguir unha vida mellor, que acaben pois sucumbindo a ese intento de aglomerar a moitísima xente dicindo pois que hai que cruzar todos xuntos a fronteira porque así hai unha posibilidade de conseguir unha vida mellor. E acaso alguén pode culpar a esta xente por facer isto? Non, obviamente non, vale? Isto hai que pensar sempre, hai que poñerse no lado de por que se moven, vale? Cal é a función para vir ao país? Pois é moi triste, vale? Eles mesmos din que se non tiveran que eles se estiveran ben no seu país non facían isto, non iban ao país de ninguén a intentar gañar esa vida, a intentar buscar un futuro mellor, a intentar vivir mellor, porque non é así, vale? Vale, que vamos a falar agora? Vale, pois eso, bueno, que pasa? Que se mira como algo revolucionario pois toda esta educación, vale? Pero a que chaman educación outra vez? Pois outra vez hai que coller con pinzas educación e volver a desglosar o que chaman educación, vale? Porque aí o que miran é un respeto inalienable aos seus familiares, vale? Pero acaso ese respeto inalienable a esos familiares ven precedido de que eles teñan pois o respeto e todo eso hacia os seus cónyuxes? Pois non, o cónyuxes, fillos, etcétera, pois non é así, vale? Ao final os maiores moitas veces poden estar equivocados e o único que van a facer se ti tes que seguir esa corrente de pensamento que te é imposta polos teus maiores, vale? O único que vai a pasar pois é que vas a seguir pasando de xeración en xeración pois toda a ignorancia que debería haber sido aprendida, vale? Pero que por falta de inteligencia, por tal, vale? Por lo tanto, nunca hai que dar por sentado nada, senón que obviamente hai que discutilo e hai que falalo, vale? Todo eso, sempre cando se esa ideoloxía, vale? Se vamos a impoñer mediante a violencia, que en parte todo isto é impoñer mediante a violencia pois unha serie de roles de xénero, unha serie de comportamentos, pois obviamente isto xa non é ideoloxía, vale? O que hai que facer é baixalo todo en ideoloxía, saber que é a ideoloxía, saber hasta cando hai que respetar, e obviamente o respetar unha opinión cando é válida é precisamente cando se basa no respeto, vale? E cando todo é totalmente pero o que non se pode facer é ter como ideoloxía pois unha corrente de pensamento político que o que vai facendo é someter, vale, a gran parte da poboación precisamente para que uns poucos poidan xenerar toda esa riqueza cando os que están producindo todo eso son a clase obreira, vale? E que sen esa clase obreira, pois obviamente os empresarios nunca terían pois todos eses beneficios, todo eso que teñen. Ben, o estallido dunha revolución, a gota que colmou o movemento 4B, non naceu nun despacho ou partido político, senón no asfalto e nos foros digitais entre 2015 e 2019, pero non hai unha fecha que marcou o punto de non retorno, o 17 de maio de 2016. Pero hai unha fecha que marcou o punto de non retorno, o 17 de maio de 2016, cerca da estación de metro de Gangnam,
o corazón comercial de Seúl, un xoven de 23 anos foi asesinada nun baño público. O seu agresor non a coñecía, esperou durante horas a que aparecera calquer muller. O ser detido confesou que o fixo porque as mulleres sempre o habían ignorado. Este foi o feminicidio alimentado pola comunidade incel. Unha comunidade digital onde os homes transforman a súa frustración en misoxinia organizada que trascende as pantallas. A negativa da policía a clasificar o crimen como un delito de odio foi o que prendeu a mecha. Miles de mulleres acudiron á saída 10 da estación de Gangnam non só para chorar, senón para cubrila por completo con posits de colores no que denominaron activismo adhesivo, con denuncias como foi asesinada por ser muller ou descansa en paz nun mundo sen misoxinia. Un dos mensaxes máis repetidos foi a 1 da mañá do día 17 eu sobrevivín, o que usarían en X añadindo expresións como eu sobrevivín, era non, sobrevivín solo porque tiven sorte de non estar nese bar. Vale, o movemento 4B non naceu nun despacho ou partido político, senón no asfalto, vale, estos son lemos. Esa raiva cristalizou en comunidades como Megalia, un foro digital feminista que usaba a estrategia de mirroring ou técnica do espello consciente de tomar o lenguaxe misóxino e de volverse aos homes en forma satírica, invertindo os roles de xénero, reapropiándose dun enfoque de xénero. Lamentablemente, Megalia desapareceu como sitio activo de 2017 debido ás divisións internas sobre o abordaxe do transxenerismo e o debate sobre se os homes homosexuais deberían ser considerados aliados ou parte do grupo opresor e por ende obxetos de espejamiento, non sei que. Sin embargo, das súas cenizas naceu Good Woman, acrónimo de Woman Mujer e Nomad Nómada, outra comunidade digital que radicalizou a postura hacia un separatismo total de varóns e que foi o germen no que se cristalizaron as 4 chaves da celda. O nome 4B se deriva nun xogo de palabras bilingüe onde o prefixo coreano bi, que significa no, se equipara a letra inglesa B de similar pronunciación que consiste cada unha destas bión, no matrimonio heterosexual. Non é unha soltería pasiva, é un rechazo activo ao matrimonio heterosexual como institución que históricamente ha subordinado a muller, obligando a aceptar unha carga desproporcionada ao traballo doméstico e os cuidados non só do marido e dos fillos, senón tamén dos sogros. Bichulsa. Non a maternidade, é unha folga reproductiva estratégica. Corea do Sur ten a taxa de natalidade máis baixa do mundo con apenas 0,72 fillos por muller en 2023. Ante isto, en 2016, o Estado lanzou un mapa de nacemento rosa que mostraba cantas mulleres fértiles había por distrito. O 4B respondeu con contundencia que as mulleres non son máquinas para facer bebés, pero está Ville Onae, non as citas con homes. Implicaba deixar de invertir enerxía no mercado romántico heterosexual co obxectivo de liberarse da validación masculina. Corea é o lugar do mundo con máis cirurxías estéticas por habitante do planeta. A presión estética é abrumadora. Se espera que as mulleres sexan delgadas, eternamente xóvenes, de pel clara, con ollos grandes, sí ou sí, incluso si para elo deben pasar por quirófano. Decir Billionaire rompe un mandato de verse a través da mirada patriarcal que reduce a obxetos de decoración. Bisexeu, non o sexo con varóns. Os datos respaldan esta decisión, a brecha orgásmica dun feito que constata que nos encontros sexuais con homes o placer está centrado casi exclusivamente en eles. Ademais, nun país que cunha epidemia de delitos sexuais digitais en demasiadas ocasións do sexo se percibe máis como un risco que como un espacio de placer, pero que se relacionan con homes. E aquí é importante facer aclaración nos incels e os militantes do 4B non son o mesmo. Eles convirten a súa frustración en odio porque creen que teñen dereito a acceder ao corpo das mulleres. Elas elixen o celibato voluntario para protexerse frente á violencia masculina. En definitiva, o 4B busca paralizar a reproducción social do patriarcado a través da folga das mulleres como cuidadoras, os heterosexuais ou máquinas de reproducción, é dicir, suspendendo todos aqueles roles que permitiron que o orden patriarcal se reproduzca xeración tras xeración a través da instrumentación
da población femenina. O caldo de cultivo para entender todas as militantes, porque as militantes do 4B han chegado a este punto, primeiro hai que mirar baixo o brillo das pantallas de Seúl. Corea vive unha epidemia de violencia digital sen precedentes, con redes masivas de distribución de deepfakes, incluso en escolas de secundaria e miles de mulleres gravadas en consentimento en baños e hoteles para alimentar foros digitais misóginos, o que se coñece como molca, que significa cámaras ocultas. O caso da NTH Room, ou a Sala N, que estallou en 2018 e 2020, foi o horror extremo. En Telegram se crearon salas numeradas onde se chantaseaba as mulleres e nenas para realizar actos sexuais violentos degradantes frente á cámara. O nome vende que a red era infinita, sala 1, sala 2 e así hasta a sala N. Sumemos a isto a brecha salarial máis alta da OCDE, con mulleres que gañan un 31,2% menos que os homes en Corea do Sur. Ademais, a menudo as surcoreanas son obligadas a abandonar as súas carreiras tras o matrimonio do pai. Este entorno ha dado forma a xeración EMPO, un término socioeconómico originado en Corea do Sur que describe a jóvenes, principalmente veinteañeros e treintañeras de entre 20 e 39 anos que, debido a crisis e desempleo e o alto costo da vida, se ven obligados a renunciar a un número indefinido de metas vitais. Para estas mulleres xóvenes, o 4B parece que a única salida para non colapsar baixo o peso dun sistema que as desprecia. Así, este movimento se enmarca como un camiño político que busca desmantelar o sistema de forma radical, é dicir, que analiza o sistema de forma profunda, indo de raíz, buscando e problematizando as bases sobre o que se erixe. A diferencia do feminismo liberal, que busca parches ou reformas dentro do sistema, o feminismo radical surcoreano, dentro do que se enmarca este movimento, entende que as raíces de subordinación femenina están inscritas na propia organización social e en relacións de xénero, polo que a mera reforma resulta insuficiente. Ante isto, o 4B sostén que o único que queda de seguirse do sistema. Vale, vamos a deixalo aquí, vale, porque no, creo que leva unha hora, vale, xa, leva unha hora, queda moito por diante. Mañán seguimos dende aquí, vale, dende a subcorrente 6B4. Que podemos mirar? Bueno, pois como nunha sociedade totalmente patriarcal, donde chaman a educación a seguir os roles de xénero, a seguir unha norma imposta, vale, por un sistema machista totalmente manipulador, vale, que o único que busca é xente calada coa cabeza baixiña que faga reverencias e que vaya a traballar e que este calada. Por lo tanto, algo así parecido ao comportamento que se lle pide aos robots, vale, a máquinas que o único que queren é que produzcan cartos e que non alcen a voz, vale, que non se queixen, que non se revolucionen, etcétera, etcétera. Por iso é tan importante leer o que é unha boa revolución, vale? Como loitan de verdade contra eses roles de xénero, contra ese machismo, vale? Moitas veces aquí podemos mirar como lle chaman revolución a calquer cousa, vale? Chamanlle revolución a que as cousas sigan como están, a non facer absolutamente nada, a non involucrarse no día a día en buscar información sobre feminismo, en releer, vale, certas conductas que obviamente afectan a gran maioría dos homes no seu comportamento diario, etcétera, etcétera, pero en cambio chaman de revolución a todo eso, vale, a todo o demais que implica, pois, non revolucionarse. Por eso é moi importante, pois, non preguntarlle, por decirlo de alguna forma, a unha ovella como se fai unha revolución, vale, porque obviamente non vai a saber como se fai, e a súa idea de revolución, pois o único que vai facer é seguir pastando, vale? Seguir pastando e seguir comportándose como que, vale? E precisamente este é o principal problema, vale? Todo o mundo cree saber de todo o mundo se cree que sabe moitísimo, todo o mundo se cree que ten o modelo, vale? O modelo non, pero que conseguiron encontrar un modelo revolucionario de non sei que, cando ao final o único que fai é pois postergar, vale? Seguir deixando que todo sexa absolutamente igual, vale? Podemos mirar que non hai cambios de cara ao comportamento masculino contra as mulleres, non hai cambios de cara a conducta dos empresarios, a conducta da dereita de cara aos dereitos da clase traballadora, non hai cambios en nada, vale? Por lo tanto, eso implica que hai que seguir loitando e que o que hai que facer, pois cando non se fai caso, cando se están dicindo cousas e non se fai caso, é
protestar, vale? Protestar e crear unha revolución, vale? Vale, vamos a mirar este vídeo, vale? El protocolo de acceso a la vivienda pública fue aprobado por unanimidad del Ayuntamiento de Valladolid. Concedía 1,5 puntos a las víctimas de violencia de género. Ahora se ha modificado, otorga 1 punto a las víctimas de violencia doméstica, que excluye toda agresión a la mujer fuera del ámbito familiar o de convivencia. Supone borrar una realidad. La violencia de género es una violencia específica que sufren las mujeres por el hecho de ser mujeres, ejercidas por sus parejas o exparejas. La violencia doméstica es otra realidad y otra categoría jurídica diferente. La coordinadora de mujeres habla de la vivienda como una herramienta fundamental para escapar de la violencia de género. Acusan al gobierno municipal de PP y Vox de mentir. No se amplían los derechos, dicen, al hablar de violencia doméstica. Lo que pedimos es una rectificación y si realmente ellos lo que quieren es abrirlo a más, o sea, que cubra más, que haya más protección a más personas vulnerables, pues que lo rectifiquen, porque de esta manera no lo han hecho. Y si quieren hacerlo, lo que tienen que hacer es incluirlos, las dos denominaciones, víctimas de violencia de género y víctimas de violencia doméstica y violencia intrafamiliar. Según datos de Biogen, en marzo de 2025 en Valladolid había 800 casos activos de violencia de género y 398 mujeres contaban con protección policial frente a su pareja o expareja. Bueno, xa sabíamos que era un perigo colocar pois tanto a Vox como o Partido Popular ao frente da loita das mulleres, vale, para eliminar a violencia que sufren por ser mulleres. E obviamente, pois o primeiro paso que deron é decir pois que non hai loita, que non hai violencia machista, que o que hai é violencia intrafamiliar, que non ten absolutamente nada que ver co xénero, etcétera, etcétera, cando a realidade di todo o contrario, vale? Por lo tanto, pois aí siguen, o que pasa, pois ao final é que todo sigue como sempre, incluso se destruen pois os dereitos, vale? Eso pasa pois non só cando non se recoñecen os erros cometidos, senón cando aínda por riba pois se pensa e se cree, vale? Se acaba deixando un guiar pois precisamente por estes lobos con pel de cordeiro que o que buscan pois simplemente é comer ovellas, vale? Martínez acusa ao PP de mimetizarse coa ultradereita polo cambio de violencia de xénero á doméstica en Valladolid. Isto é o que decía, vale? Pois estas son as consecuencias. Quen as vive, pois unha gran parte da sociedade inculta e ignorante acaba colocando nas institucións a esta xente e o que acaba pasando pois é que se destruen todos os dereitos conseguidos e todos os dereitos. Igualdade de actuacións legales para revertir o cambio introducido por PP e Vox no baremo de alquiler social en Valladolid. Pois obviamente hai que estudar todos o tal e revertir, porque obviamente non se poden destruir todos estes dereitos. O problema non darlle a importancia que hai, ao final acaba acudíndose, acaba aceptándose a debate a opinión da extrema dereita que pensa, a dereita que pensa que non existe a violencia de xénero. Eso ao final pois é un problema, vale? Vale, vamos con as noticias da ONU. 100 días do ébola na República Democrática do Congo, máis de 2.500 mortos e un brote que xa supera a extensión en Francia. Que xa supera en extensión a Francia. A mitad desas mortes se han producido nos últimos 20 días. Algúns traballadores sanitarios han morto a causa do ébola, mentras outros han sido atacados. Con ambulancias han sido apedreadas e incendiadas. A ONU pide apoio á comunidade internacional para evitar que o brote se estenda. A mitad desas mortes, vale. A 100 días da declaración do brote do ébola na República Democrática do Congo, a epidemia crece a un ritmo exponencial e xa se estende por un territorio maior que Francia, mentras a resposta humanitaria non avanza ao mesmo ritmo. Alerta da entidade encargada de coordinar a resposta humanitaria da ONU. Nos últimos 3 meses morreron 2.500 personas e a mitad destas mortes se produciron nos últimos 20 días, explicou dende Bunia, oeste do país, o coordinador da resposta do ébola á Oficina de Coordinación de Asuntos Humanitarios, Julien Hermes. Hermes advirtiu de que a epidemia se desarrolla nunha zona marcada por 3 décadas de conflictos, con enormes necesidades humanitarias e un sistema sanitario fragmentado. Solo en Ituri, o conflicto ha desplazado a 1 millón de persoas dende 1999 e ha debilitado as estruturas de seguridade e de saúde, ademais dos recortes da axuda dos últimos anos ha reducido a capacidade de traballadores humanitarios máis dun 30%. Ataques contra os traballadores sanitarios. As condicións sobre o terreno dificultan todavía máis a resposta.
160 traballadores sanitarios han contraído o ébola e 43 morreron a causa da enfermidade. Outros han sido atacados e os últimos 6 meses se han registrado máis de 260 ataques contra traballadores da saúde no país e 8 deles han morto. No último mes, algúns destes incidentes estiveron dirixidos especificamente contra persoas que participaban na resposta ao ébola, principalmente en comunidades mineiras e entre grupos de homes jóvenes. Ambulancias han sido apedreadas ou incendiadas, os desplazamentos por algunhas zonas son extremadamente complicados. Hermes relatou que un trayecto de apenas 60 km chegou a durar 3 horas. A esta situación se suma a fragilidade do sistema bancario e a existencia de múltiples sistemas de saúde que se solapan entre sí. O peche dos vuelos comerciais de Bunia e o comezo do brote dificultou además o traslado de cartos dos bancos locais, que a falta de conexión impide recurrir de forma generalizada a banca móvil, mentras que os pagos efectivos entrañan riscos de seguridade. Evitar que o brote se estenda a países vecinos. A ONU está tratando de acelerar a resposta mediante 5 paquetes, liderados polo goberno congoleño, que reúnen as axencias de Nacións Unidas, organizacións non gobernamentais e o objetivo de reforzar a participación de comunidades, mellorar a vigilancia, aumentar os enterros seguros e dignos e triplicar a capacidade de atención dunhas 900 camas a 3.000 nos próximos 3 meses. Estes paquetes reúnen organismos como a OMS, a PMA, Programa Mundial de Alimentos, o Fondo da ONU para a Infancia, UNICEF, e a Organización Internacional para as Migracións, con financiación de fondos comuns gestionados por OCHA. Hasta ahora, destinaron 70 millóns de dólares para poñer en marcha estas operacións. Por esos recursos se agotarán nas próximas semanas. Necesitamos urgentemente unha maior inversión e apoio á comunidade internacional, subrayou Hermes. A evolución da epidemia, insistiu, dependerá dunha boa medida de decisións que se tomen agora, con máis persoal, recursos para chegar ás zonas remotas de transición poderían garantizarse e deterse en cuestión de meses. Sin ese apoio, advirtiu, o brote podería facerse máis letal e estenderse a países de Morelos. Están reforzando as medidas de preparación en Sudán do Sur, República Centroafricana, Burundi e a Uganda. Bueno, o que sacamos en claro de esto é o que xa falaban ao principio, vale? Existía unha gran negación, un gran negacionismo por parte da comunidade congoleña de cara ao ébola, vale? Por lo tanto, ese era unha das cousas que máis lle dificultaba as axencias que estaban intentando reter o brote, porque obviamente non os creían, vale? Non se creían que houbera ese brote, vale? Podemos ver que contra os sanitarios, porque é unha sociedade que lle custa moito, vale, gañarse a comida, e obviamente poñen unha serie de restriccións que ao final o que acaban facendo se acaban creendo que o que están facendo é loitar contra eles, vale? E ao final non acaban creendo de verdade que exista ese brote, cando obviamente os mortos din todo o contrario. Terremoto en Colombia, 1,2 millóns de personas necesitan axuda humanitaria, vale? Estos son a realidade está aquí para mirala, vale? Ante a incredulidade de moitos, o que necesita a sociedade, vale? A sociedade da comunidade mundial, pero xa non só a mundial, vale? Nos países xa desarrollados, vale? O no norte global, obviamente necesitan que a xente este desperta, que a xente loite, vale? Xa non só por os seus dereitos, xa non só pola igualdade, porque obviamente estamos perdendo unha batalla, vale? Unha batalla que está perdendo a gran maioría das persoas para que uns poucos, vale? Acaben gañando ou quedándose con todo o beneficio. E isto ao final o que acaba generando é desigualdade, acaba generando máis vale. Seguinte, vamos cos vídeos de Spanish Revolution, vale? Este fue un momento inolvidable, pero me pregunto cuánta gente recuerda esto.
En diciembre de 2024, Marruecos, junto con España y Portugal, fue elegido oficialmente como país anfitrión del Mundial de 2030. Organizar el mayor torneo de fútbol del mundo implica inevitablemente enormes inversiones, pero las organizaciones de defensa de los animales denuncian que se está llevando a cabo otro tipo de limpieza. Activistas han advertido de que hasta 3 millones de perros que viven en las calles podrían acabar siendo sacrificados y sostienen que las matanzas se han intensificado en zonas que están preparando para el torneo. Las autoridades marroquíes niegan que exista una campaña nacional de sacrificio vinculada al Mundial. En julio 2026, Marruecos aprobó oficialmente la Ley 1925 sobre la protección y gestión de los animales callejeros. Sin embargo, la ley ha generado una gran preocupación entre los activistas por los derechos de los animales. Mientras se desarrollaba la Ley 1925 y pese a la presión internacional y la implicación de la FIFA en los intentos de reformarla, las organizaciones animalistas seguían denunciando la matanza de perros. Por eso, para muchos activistas, la cuestión no es simplemente si Marruecos tiene ahora una ley de protección animal sobre el papel. La cuestión es si esa ley realmente protegerá a los perros que viven en sus calles, porque los activistas denuncian que los perros siguen siendo sacrificados. Vale, o que podemos ver, vale, o que nos deixan claro o que xa miramos, vale, un país, vale, que non respeta a súa ciudadanía, que non respeta, pois, os seus cidadáns, que teñen que sair a tropel, vale, hacia as fronteiras para poder buscar algo mellor que no seu país e que o goberno a monarquía non fagan nada por intentar buscar unha economía, vale, creada no seu país que favoreza, vale, a riqueza e o bienestar dos seus cidadáns, pois di moito, vale. Obviamente, pois como non hai respeto pola vida dos seres humanos, moito menos pola vida dos animais, vale. Podemos mirar que ao final esa cúpula que goberna única exclusivamente por o seu propio beneficio dentro dese país, pois sí, vai prevalecer pois toda a inversión que queira levar o seu país os multimillonarios, vale? En cambio, non vai a facer absolutamente ningunhas políticas públicas que favorezan pois o bienestar, vale, o bienestar dos seus ciudadanos. Vamos con o seguinte. Este engendro que ves en pantalla es Itamar Ben-Gvir, ministro de Seguridad de Israel y genocida a tiempo completo, y está presentando orgulloso las nuevas instalaciones creadas para asesinar palestinos en masa. El Estado sionista ya no disimula, no le hace falta. Se siente tan impune que acaba de empezar a construir una instalación para ahorcar palestinos, literalmente. Un pabellón para condenados a muerte, un patíbulo y hasta cabinas para que familiares y otras personas puedan contemplar las ejecuciones. Ben-Gvir lo anunció orgulloso. Estamos haciendo historia, aseguró, y quizá tenga razón, solo que no en el sentido que él cree. Porque en marzo el Parlamento israelí aprobó una ley que convierte la muerte en la pena por defecto para los palestinos condenados por tribunales militares por terrorismo. Y claro, son ellos quienes valoran qué entra dentro de este término. Y si eres palestino, es cualquier cosa. Pero es que además esta ley excluye expresamente a los ciudadanos israelíes. Es decir, dos poblaciones viviendo en el mismo territorio ocupado, sometidas a sistemas jurídicos diferentes, y ahora también con distinto derecho a seguir vivos o no después de ser juzgados. Y todo esto lo dirige Ben-Gvir, un ministro ultraderechista, psicópata y genocida, que hace apenas unos días defendía públicamente matar a 30 o 40 personas cada noche en Gaza y que lleva años endureciendo las condiciones de los presos palestinos hasta lo inhumano. Así que ya ni siquiera hablamos únicamente de bombas cayendo sobre barrios, hambre utilizada como arma o cárceles denunciadas por torturas y abusos. Ahora también hay una horca diseñada, presupuestada y construida por un Estado que pretende seguir presentándose ante Occidente como la única democracia de Oriente Próximo. La última vez que Europa vio a un régimen construir instalaciones para ejecutar a una población que había deshumanizado previamente, la historia no terminó llamándolo justicia ni derecho a defensa, lo llamó nazismo. והיום, שיש פיגועים אז בשטח, הורגים את המחבלים וטוב מאוד שכך. אבל אם המחבל, ועד היום מתחילת החוק לא היה לנו דבר כזה, אם המחבל יצא בחיים, וכאן הוא מגיע, יהיו כאן תאי צפייה, יבואו קורבנות העבירה, כמו בארצות הברית אגב, שצופים לאותו רוצח שיוצא להורג, בעזרת השם,
קוראים וגידים. Qué importante me parece a mí pues estar informado, ¿vale? Me parece que si non fora por este canal moi tampouco poderíamos ter a certeza, vale? De que é o que nos representa, de que intentan blanquear, de que defenden cada un, vale? Solo hai que saber pensar por un mesmo, saber en que mundo vivimos, saber que é o primeiro, prioridades, e saber en que basa cada un a súa ideoloxía, vale? Se basamos a nosa ideoloxía en respeto, pois xa miramos pois que este home non debería estar falando ante unhas cámaras e moito menos así, e moito menos a unha civilización, vale? Creo que xa o dixen, vale? Xa o dixemos aí atrás, me parece moi importante que a Corte Penal Internacional actúe como ten que actuar, como está escrito que ten que actuar, obligue a poñer sancións, a limitar o comercio cos demais países, a aislar económicamente a Israel, vale? E obviamente pois buscar a forma de levar ante a xustiza a toda esta xente, vale? A toda esta xente que conforma o goberno que está facendo e que están levando a cabo todo isto, vale? Non olvidemos que estamos a falar de vidas inocentes, moitos deses palestinos dos que falan a hora de querer leválos a horca non fixeron nada, vale? Absolutamente, nin levaron a cabo ningún acto terrorista, precisamente o que estamos cansados de dicir, vale? Cando eles din que queren facer algo contra os palestinos inocentes, moitas veces o que hai que mirar é que son eles os que merecían pois todo eso que están a facer os demais, vale? E se o pensamos por esa mesma corrente que están enviando, pois, home, a pena de morte desapareceu, vale? Vamos a intentar pois non sucumbir e non caer nunha sociedade, convertirnos nesas psicópatas, vale? Obviamente padecen unha serie de trastornos na saúde mental e isto está afectando pois a toda a poboación e a toda a sociedade que están gobernando, vale? Por lo tanto, pois me parece moi importante saber que defendemos, saber que avalamos, saber hasta onde, vale? A mí, sinceramente, eu creo que o dixen xa moitas veces, a min, por exemplo, non me importaría que existira pois un estado, vale, israelí, onde poderan facer as súas cousas, sempre e cando o fixeran tendo respeto hacia o que os rodea, vale, hacia a xente que os rodea. E obviamente non o que non se pode consentir pois é o que están a facer, vale? O que están convirtíndose en aquelo que xuraron, o sea, que xuraron destruir, e todo aquelo que se sinalou nun momento dado precisamente polo que son. Ahora vamos a ver un vídeo, vale, que nos vai a mostrar o tipo de persoa, o tipo de civilización, o tipo de sociedade no que nos convertimos, vale? Aquí, neste canal, vale, tendo a información que nos chega, eu estou expoñendo moitas veces a miña tesis, vale? A miña tesis sobre como debería evolucionar o ser humano, sobre como debería comportarse unha sociedade intelixente, está exposta e desarrollada no meu libro, vale? Como eu sempre digo, pois ten que haber unha serie de servizos públicos, eu poño gratis o meu coñecemento, vale? A través deste canal a todo aquel que quera miralo, a todo aquel que quera pois aceptar todo isto, vale? Saber hacia onde cale o camiño vou a escoller, o camiño donde todos nos cuidamos entre nós, donde non deixamos a ninguén atrás, donde se sinala o que intenta poñerse por riba dos demais, vale? E todo eso aquí o poño gratis, vale? A pesar de que, obviamente, pois, como é algo meu que me apetecía facer, pois o desarrollo a miña tesis no meu libro, vale? Que quero dicir con isto? Bueno, pois que como sociedade nos estamos, o sea, como sociedade, vale? Como Homo sapiens, que é a nosa raza, vale? Homo sapiens sapiens, vale? A nosa raza. E isto o que nos di é que estamos a comportarnos da maneira contraria a que eu reflexiono que deberíamos comportarnos. Non somos nin de lonxe a mellor versión do Homo sapiens que poderíamos ser, vale? Esa versión de Homo sapiens que se deixa levar polos seus sentimentos, que polos seus sentimentos vos, vale? Que crea unha sociedade
donde a violencia é totalmente resultada, asinalada, donde non é aceptada, senón todo o contrario, vale? Acaba acollendo a violencia, acaba instaurando a violencia. Por lo tanto, do que poderíamos ser, vale, da sociedade que poderíamos ser a sociedade que somos, hai, sinceramente, un abismo, vale? Ese abismo chamase realidade distorsionada e o capitalismo da manipulación, vale, duns poucos para seguir tendo unha serie de beneficios, bueno, como que teñen por ter toda esa cantidad de cartos, vale, por ter toda esa cantidad de cartos, por intentar instaurar o machismo e poñer o seu servizo ás mulleres, vale, eles pois teñen, como se llama esa etapa, bueno, é igual, pois non queren privilexios, vale, teñen unha serie de privilexios, vale, que non teñen os demais precisamente porque os teñen esclavizados. Por lo tanto, lo que deberíamos ser unha sociedade totalmente igualitaria, que asume as súas responsabilidades, que se comporta con responsabilidade de cara ás súas obligacións, como pode ser a política, como pode ser o seu comportamento de cara aos demais, vale, o seu comportamento de cara a executar a súa vida, a desarrollar a súa vida conforme a involucrarse cos demais, vale? Xa non só para con eles mismos, senón cos seus achegados máis cercanos e a sociedade no seu conxunto. Podemos ver como este sistema o que acabou priorizando foi o individualismo. Non preocuparnos polas cousas, porque sempre vai haber alguén a solucionalo, e as responsabilidades máis importantes como son a política, porque é o que vai a definir a nosa realidade, vale? As condicións da nosa realidade, pois prácticamente a temos abandonada, ou deixamos de creer en ela, por lo tanto, unha gran parte dos votantes deixan de exercer esta obriga de ir a votar, etcétera, etcétera, vale? E todo, pois, por un simple pensamento que é que hai que facer as cousas de outra maneira, vale? De que non funciona isto como funciona, etcétera, etcétera. Pero bueno, vamos a mirar cal é o resultado, que tipo de mundo estamos vivindo, se podemos chamalo Homo sapiens sapiens de verdad, se xa perdemos, vale, unha parte, porque así como o ser humano vai evolucionando e gañando unha serie de virtudes, vale, gañando unha serie de cousas e de capacidades que pode chegar a facer, creo que o Homo sapiens é precisamente a sociedade no punto no que estamos perdeu moitas das capacidades que tiña, e precisamente por eso estamos vivindo un retroceso, vale? Moi a pesar dos meus intentos de intentar visibilizar, vale, de intentar concienciar a civilización e a sociedade durante anos para que mire cal polos demais, pois foi totalmente o contrario, vale? Todo o mundo pensa que ten razón, ninguén quere facer caso e ao final, pois, acabamos mirando en que nos convertimos. E isto é no que nos convertimos, vale? Esto que ves es una trágica obra de arte. El Homo sapiens sapiens ante la crisis climática. Vídeo sobre lienzo digital. La composición es explícita y metafórica. Un incendio devorando el horizonte. El cielo convertido en una nube tóxica. El monte ardiendo detrás de hoteles, terrazas y sombrillas. Y abajo, nuestra gran respuesta como especie. Pasear, mirar, grabar en vertical y seguir consumiendo el apocalipsis como si fuera una atracción turística más. Es probablemente la imagen perfecta de esta época enferma. El planeta ardiendo, pero que no nos estropee nuestras vacaciones. La emergencia climática convertida en fondo de pantalla. La catástrofe en paisaje, el colapso en algo que está ahí, pero que si no lo miro, no existe. Y es que no estamos viendo solo un incendio, estamos viendo el retrato exacto de una civilización incapaz de frenar el desastre que ha provocado. Lo vimos venir, lo negamos, lo maquillamos, lo convertimos en debate televisivo y ahora lo contemplamos en chanclas mientras avanza hacia nosotros. Eu xa o dixen, vale, eu xa o noto nas calles, xa o noto en todos lados, vale, a sociedade se está convertindo en algo peor do que vale. A sociedade totalmente non ten consciencia de si mesmo, vale, a sociedade está desalmada totalmente, non sabe quen é, non sabe hacia onde vai, non sabe de onde ven,
non sabe absolutamente nada, vale? A sociedade no seu conxunto é inculta e ignorante, a sociedade no seu conxunto non repensa, a sociedade no seu conxunto non ten consciencia de si mesmo, vale? Precisamente por eso é polo que existe esta autodestrucción propia, vale? Mirando como se crea un incendio como se fose algo alleo a nós, vale? Eu xa o digo na calle, cando unha sociedade moito máis violenta, moito máis sádica, moito máis ignorante, vale? Porque tende a reírse, a creer que está por riba, cando en realidade demostra diariamente que está por baixo, aí hai un retroceso na sociedade. Eu o levo avisando meses, creo que dende que teño o canal non me cansei de decilo e me parece moi importante visibilizarlo, vale? Se son o único que se dedica a visibilizar que a propia sociedade é inculta, é ignorante e que non hai que blanquealo, senón que o que hai é que dicirlle como se está comportando e mostrarlle a realidade das súas accións, pois o que hai que serei eu o malo, por así decirlo, vale? Pero me sinto orgulloso do traballo que se está facendo aquí, porque se está quedando todo moi ben documentado, vale? Como digo, xa o digo, eu me baso en fontes, vale? Unha das principais a forma, o sea, por que ten este formato o canal? Por que pode durar horas e o fago así? Pois porque o que quero mostrar é de onde saco a información, vale? Eu non me estou inventando nada, simplemente o que fago é repensalo e mostrar a realidade, vale? Simplemente intento dar a miña opinión, vale? Facer filosofía sobre a realidade que estamos vivindo, porque eso é o que temos que facer, eso é o que se basa a filosofía, vale? A ferramenta un filósofo é o pensamento, vale? A forma de repensar, a forma de traballar, de mirar a realidade, vale? O Supremo rechaza forzar a comparecencia urxente de ministros no Senado en agosto, que pediu o propio Partido Popular, o que intentaba generar pois todo ese caos, vale? De todo isto. Unha red ultra de Estados Unidos e Israel utiliza Ceuta para atacar España. Xa se sabía, vale? Think tanks, influencers e políticos ultraconservadores e pro-israelíes levan meses tratando de promover narrativas sobre a ocupación española de Ceuta e Melilla para atacar o goberno español polos seus críticas a Estados Unidos e Israel. O orden internacional se derrumba baixo a batuta de Trump, pero eso podría ser xusto o que necesitaba. Este outro titular, despois o mismo. Marrocos debería enviar unha nova marcha verde a Ceuta e Melilla. Rezaba o titular de análisis publicado no think tank estadounidense Middle East Forum. Era 16 de marzo, faltaban 4 meses e medio para a crisis de Ceuta. Ahora que o presidente socialista español Pedro Sánchez ha adoptado o discurso de descolonización Mohamed VI, debería recuperar o espírito da marcha verde para levar a cabo a expulsión definitiva dos colonos españoles no territorio marroquí. Sánchez debería facer o correcto, cumplir coa súa retórica anticolonialista, poñer fin á ocupación española en África, escribiu o autor Michael Root. Nos últimos meses, especialmente despois da crisis de Ceuta analistas, think tanks e influencias conservadores pro-israelíes han utilizado Ceuta, Melilla para atacar ao goberno español crítico coa ocupación israelí e genocida de Gaza e oposto ás políticas de Donald Trump. Esta rede trata de impulsar a narrativa de que Ceuta e Melilla son tamén territorios ocupados e van máis alá das críticas generais a España, a extrema dereita global, pola súa política migratoria. Vale, pois isto é o que decíamos, vale? Que Estados Unidos e Israel estaban detrás deste ataque, vale? Non soportan pois ver que o socialismo funciona, que o comunismo funciona e obviamente non van a estar a favor e sempre van a intentar boicotealo da maior forma posible, vale? O orden internacional se derrumba baixo a batuta de Trump, pero eso podría ser xusto que necesitamos, vale? O que nos dio o autor deste titular, porque a mí me parece que se o orden internacional se derrumba baixo a batuta de Trump, que o que leva pasando, no que non necesitamos é eso, porque só hai que pensar pois as mortes que se levan ocasionado, vale, por culpa das guerras que intentou librar por intentar impoñer outra vez máis a lei do máis forte, foi precisamente eso, vale? Por tanto, non era o que necesitaba, porque hoy hai moita xente morta
consecuencia de eso, ¿vale? O profesor canadiense-estadounidense de origen indio Amitav Acharya leva décadas estudiando civilizacións anteriores e considera que este pode ser a oportunidade de construir un mundo máis xusto e igualitario. O profesor de Relacións Internacionais da American University, o autor de Pasado ao Futuro no Orden Global, o bello topo de Barcelona 2026, que está generando un importante debate global. Este académico e comentarista eran importantes medios de prensa nacido en India, ha estado nos últimos anos en Estados Unidos, Canadá, China, Australia, Taiwán, Singapur e Barcelona, entre os países de cidades, discutindo a crisis de orden liberal e a posibilidade de que xurda un novo orden mundial. Ese novo orden podería ser diferente, hasta mellor, basándose en experiencias civilizatorias previas. Cando hai unhas semanas, a administración Trump impuso novas tarifas arancelarias a 80 países. Volveu a sonar a alarma sobre o presente e futuro do denominado orden liberal internacional. A ofensiva a Estados Unidos contra aliados e adversarios usando os aranceis se suman os ataques contra o dereito internacional. As Nacións Unidas, a Corporación Internacional, as ameazas da OTAN e as críticas da Unión Europea polas regulacións e multas das grandes empresas digitais e os ataques mortais ás embarcacións do Caribe e o Océano Pacífico, entre outros. A idea moderna de Occidente se fundou sobre o imperialismo, a arrogancia cultural e a exclusión racial. A administración Trump quere acabar cos acordos, tratados e convencións negociadas entre os estados do sistema internacional. As últimas reglas serían as que impoña Washington, basadas na forza militar e na propia moral. O presidente, tal e como ha declarado abertamente, o denominado orden internacional basado en reglas, se organizou dende o final da Guerra Mundial e se implementa a través do sistema multilateral. O goberno traslada o seu rechazo taxante ás reivindicacións de Marrocos sobre Ceuta e Melilla. Son dúas cidades españolas. Así o han asegurado en exteriores horas despois de que o ministro marroquí de Xustiza haya reafirmado que Ceuta e Melilla constitúen un dereito histórico e xeográfico do país africano. Eu non sei, pero a min me parece que se está mascando algo, vale? E o goberno ha trasladado este venres a Marrocos o seu rechazo taxante ás pretensións dese país sobre as cidades autónomas de Ceuta e Melilla, que, recorda, son parte da integración territorial e a soberanía de España por parte íntegra do territorio da Unión Europea. Así o ha asegurado antes do Ministerio de Asuntos Exteriores, horas despois de que o ministro marroquí de Xustiza, Abdelatif Ouabi, haya reafirmado que Ceuta e Melilla constitúen un dereito histórico e xeográfico de Marruecos e haya chamado a crear un mecanismo de diálogo con España para abordar o seu futuro e lograr o seu retorno ao seno da patria. Nunha nova entrevista co canal público marroquí 2M, Ouabi abogou por establecer medios de diálogo con Madrid, incluída a creación dunha comisión de diálogo sobre este asunto, unha idea que, según dixo, debe manterse presente porque é un tema sobre o que non se pode guardar silencio. Tras estas declaracións, o ministerio que dirixe José Manuel Álvarez ha señalado que a comunicación enviada dende os medios que Ceuta e Melilla son dúas cidades españolas, fronteira de España e a Unión Europea, forman parte da integridade territorial da soberanía de España reconocida internacionalmente, son igualmente parte íntegra do territorio da Unión Europea. Ademais, ha añadido que a súa soberanía está recoñecida internacional. A verdade é que eu xa non sei que dicir, vale? Porque o que parece é que alguén lle está intentando xenerar problemas a España, vale? Sabemos perfectamente que Marruecos é un socio declarado públicamente de Estados Unidos e de Israel, por lo tanto sabemos que pode ser que estén manipulado abertamente por esto. ¿Qué pasa? ¿Qué nos damos cuenta? Mira, todo aquello que toca Marruecos podemos ver como intentan incluso colonizar o Sáhara Occidental dende allano. Todo aquello que tocan o convirten en pobreza, vale? O que acaban facendo é xenerar pobreza alá onde van, vale? Por lo tanto, o primeiro que deberían facer mirar, facer unha introspección propia, facer unha reflexión, vale? Como Estado, esa reflexión como Estado implica buscar un bienestar, vale? Para gran parte da súa población. E despois, pois intentar, despois empezar a repensar cousas, vale? O que non pode ser é que veñan a intentar quedarse co Sáhara Occidental xenerando pobreza na zona, quedarse con Ceuta para convertir Ceuta e Melilla pois nesa catástrofe, vale? Humanitaria que se chama Marruecos ahora mismo,
pretender, vale, querer vender que eso é un Estado totalmente lexítimo. O primeiro que teñen que facer é acabar coa súa crisis humanitaria dentro do seu goberno, dentro das súas fronteiras, e despois pois empezar a falar dos demais, vale? Antes de mirar para intentar quedarse con dúas cidades. Por lo tanto, eu penso que mentras esa territorio español, a xente que vive aí vai estar moito mellor que con Marruecos, vale? É o mesmo co Sáhara Occidental, por lo tanto, nada que falar. Vale. O Supremo desestima a petición do PP pro Mediterráneo ferve un caldo que dopa tormentas máis destructivas. As temperaturas mariñas de récord dan máis enerxía a vaguadas e danas como a de Valencia en 2024. De instalar un aire acondicionado ou espionaxe industrial. Posibles riscos da implantación de China, SAIC en Ferrol. 10 anos en Diana Queer. O crimen que conmocionou España e que cambiou a loita contra os depredadores sexuais. Diana Quer regresaba a su casa de las fiestas de Apora do Caramiñal tal día como hoy hace 10 años. Antes de que el teléfono se apagara, avisó a sus amigas de que alguien la estaba siguiendo. Esos fueron los últimos 10 minutos que se supo del paradero de la joven de 18 años. Después vinieron 16 meses de angustia, casi 500 días de búsqueda e incertidumbre. Una situación desesperada para la familia que conmocionó a toda la sociedad española, que estaba informada al minuto por la gran atención mediática que despertó este caso. El 29 de diciembre de 2017 detuvieron a José Enrique Abuín, alias El Chicle. Tras dar algunas versiones falsas, confesó el asesinato y condujo a la policía a un pozo, donde encontraron el cuerpo de la joven. El juicio fue largo y doloroso para los familiares y al terminar, el juez sentenció prisión permanente revisable por detención ilegal, agresión sexual y asesinato, una pena que solo se había impuesto hasta entonces en 2 casos. Para que despois digan pois que non é, vale, violencia de xénero. Non coñezo ningún home que lle haya pasado algo así, vale, que volvendo a súa casa haya perdido a vida. Hai que pensar que é algo, vale, que esta xente, que esta gran parte da sociedade, precisamente por non atacar taxantemente este tipo de conductas de forma social, vale, na propia cultura de instruir, internalizar esta cultura dentro da propia sociedade. O problema é que non se dan conta, vale, de que hai 18 anos, antes de que fora asesinada, había nacido unha nena que tiña toda unha vida por diante e ao chegar aos seus 18 anos viu un parásito, unha das peores persoas que nos poidamos cruzar, vale, e acabou facéndolle isto a unha nena e terminar pois con todo o que tiña por diante, vale. Isto é o que é o medo que teñen as mulleres, a decir, de verdade eu nacín para que un tipo que un tipo como este veña a acabar coa miña vida aos meus 18 anos. Ese é a responsabilidade, o sea, por que veñen as mulleres aquí, para ser violadas e despois asesinadas aos seus 18 anos. É que hai que pensar en este tipo de cousas. Isto está pasando no primer mundo, vale, que é verdad que pois a xustiza foi taxante nese momento, vale, pero despois a hora de diariamente darnos conta de que estamos convivindo con este tipo de xentes, que isto non é unha cousa que pasou hace 10 anos, sino que pasou ao largo deses 10 anos varias veces outra vez, pois isto é a realidade que temos que ver. Isto é algo que temos que instrumentalizar, que temos que meter dentro, vale, internalizar dentro da nosa sociedade. O goberno prepara un plan de axudas para revitalizar a sanidade, convoca as comunidades autónomas este lunes para enviar vacunas a Ceuta. Os patinazos de Ayuso alimentan a oposición de meses de eleccións de 2027, deberá dimitir. A personalidade ao Ozempic e como a delgadez extrema acaba co placer. Me arrebatou o meu habitual optimismo. Usuarios de medicamento GLP-1 se sinceran sobre a anedonia, un efecto secundario que lles impide disfrutar con actividades antes gratificantes. Feijóo que Felipe quere ir a Ceuta e pide a Sánchez que o autorice. Bueno, Feijóo debería centrarse máis en o que quere a ciudadanía, vale, todas as persoas que están baixo esa dictadura de dereitas que están donde gobernan eles, empezar a mirar o que queren e o que necesitan, vale, como hai que facer as cousas pois para eliminar toda esa violencia. Entonces aí sí que debería, é donde debería autorizar, vale, el
os presupostos públicos, vale? A usalos ben e non a comprar superáticos, etcétera, etcétera, vale? Por tanto, que siga gobernando para ignorantes que se traguen todas esas patrañas que quere soltar por agua, porque non se pode demostrar ser peor persoa que todos aqueles que defenden toda esta. Taxi e VTC continúan a súa pugna a Coruña a pesar da resolución do Tribunal Supremo de Galicia contra a norma de mobilidade municipal. Deteñen un home que fuxiu tras un accidente portando unha mochila de cocaína, heroína e diñeiro en efectivo. Terrorismo emocional na primeira xornada de Río Verbena Fest. Que es isto? Pontevedra vibrou a parada de autobuses de Praza de Galicia se traslada temporalmente a María Victoria Moreno. 8.000 lumes de artificio iluminarán o ceo de Vilagarcía na tradicional combate naval. Malestar no transporte galego polo impacto das obras da A6. Non se perde unha hora, se perde unha xornada de traballo. 4 detidos e máis de 1.000 kilos de cocaína incautados nunha operación antidroga na Pobra de Caramiñá. Diana Cuer, 10 anos do crimen que conmocionou Galicia. Feijóo aposta pola visita do rei a Ceuta e o goberno... O Supremo negouse a ordenar que os ministros acudan ao Senado antes de acabar a agora. Aprehendidas 243 plantas de marihuana en 3 plantacións de Negueira de Muñiz. 10 detidos dunha banda de narcos tras o ataque a tiros a unha patrulleira en Huelva. Unha enxeñeira galega participa na coordinación de resposta a incendios na Unión Europea. A seca deixa perdas millonarias do sector gandeiro pola falta de forreo. 11 feridos e 400 desalosados polas choivas torrenciais en Tarragona. Este sábado, a Reunión Federal hacía unha gran marcha na bronca do 19 de setembro. Non odiamos suficientes bancos. Galperín non está solo. A usura de Naranxa X e Banco Galicia. Non fago outra cousa que pensar nas miñas deudas. 4 historias para construir unha salida colectiva. A Esquerda Diario recolle testemoños de traballadores endeudados para mostrar como o crédito se volveu unha necesidade e por que fai falta construir unha salida dende abaixo para enfrentar a situación cada vez máis asfixiante. Mentras Milei sinala pois ás persoas que queren exercer o seu dereito a decidir sobre os seus propios corpos a hora de ter ou non ter fillos, non fai nada absolutamente pola economía do seu país, vale? Sobre todo polas persoas que están máis afectadas. Isto acaba generando pois moita máis desigualdade, acaba generando pois inseguridade económica, e isto obviamente afecta a decisión de ter ou non ter fillos. Por lo tanto, canta máis facilidades poña a xente para vivir, cantas máis facilidades económicas e máis, como se di, estabilidade económica teña unha sociedade, moita máis natalidade vai haber, vale? Porque non é que non queiran, senón que non poden. El, pois simplemente se trata de sinalar. El o que quere é que por moi mal que este a súa sociedade, pois que siga tendo fillos igual e que se siga comportando buscándose a vida, vale? Donde a hai, por lo tanto, acaba destrozando a economía dun país por non ter nin puta idea, vale? Eso é o que se chama un cantamañanas de libro, vale? Un cantamañanas porque non ten absolutamente nin idea do que hai que facer e como hai que afrontar unha crise social como a que está sufrindo o seu país pola súa culpa, vale? Milei é a bomba de tempo da crise social. Logo de semanas recluídos en Olivos, Javier Milei se presentou en público o luns e o xoves pasado no Council of America. Reafirmou a desconexión sideral do seu goberno coa sociedade. Negou a caída dos salarios, do consumo e o peche das empresas. Non faltaron pasaxes dedicados aos empresarios sobre que a realidade é que cando ustedes vean un sorete a unha merda humana criticando a Federico Strunegger, protagonista dos últimos fracasos políticos do goberno. É porque lle está tocando un negocio a un prebendario, a un chorro, a un corrupto. É xusto defender un sistema corrupto para que se beneficie un empresario prebendario e a súa contraparte política? Os fillos de puta prebendarios teñen que quebrar, e interpelou os empresarios presentes sobre os beneficios das quiebras axenas. Que é o que queren ustedes coa súa competencia, que desaparezan, e agregou que estamos pagando moi cara a locura dos pañoliños verdes. Hoxe a Argentina non chega a taxa de crecemento da súa población da natalidade que permite reposición, polo tanto, esa pasión por asesinar nenos no vientre da súa nai tamén non
nos costa caro os términos de crecemento e nin lles conto en términos de sistema provisional. Milei busca moitos rivales e son demasiados xuntos de un goberno que perdeu simpatía social e cuyo público propio mostrou incomunidade coa continuidade dos desplantes. O presidente é un verdadeiro bombeiro loco que polariza a unha sociedade que nunha xornada de movilización colocou no centro das preocupacións políticas a crise social e rompeu os esquemas semestrais do goberno e mostrou que o forno non está para bollos. Pois eso, vale, non ten absolutamente nin puta idea do que está falando. A súa, como sempre fai, vale, a sociedade irresponsable bota a culpa aos demais e non asume os seus propios erros, vale? E sobre todo cando foi tan de cantamañas, vale? Eu teño a solución, comigo todo vai ir moito mellor, etcétera, etcétera, e ao final, pois, está demostrado que ao final sempre se lle acaba dando. E isto é algo, vale? Que é algo moi importante, pero todo isto ven por todo o dano que fixo esa campaña estadounidense anticomunista, vale? Hai anos que seguimos heredando, que é meter medo, vale? A ese movimento comunista, vale? Por lo tanto, sempre se lle acaba dando a oportunidade, vale? O de extrema dereita, o fascismo, e nunca se lle dá a oportunidade ao comunista para levar a cabo as súas políticas. E todo isto infunda por un medo infundado na propia sociedade hacia o comunismo, vale? Cando o comunismo, xa o decía Marx, vale? Vamos a saber que unha sociedade que o comunismo era o futuro, vale? Unha sociedade canto máis inteligente, máis encaminada hacia o comunismo. Por lo tanto, se seguimos esa corrente de pensamento de Karl Marx, como podemos ver que a sociedade, pero xa non solo a sociedade nacional, senón a internacional, se encamiña hacia unha dictadura de extrema dereita, porque aparte nos impón, nos manipula dende internet, dende todo, pois o que podemos mirar pois é que a sociedade está involucionando, vale? Porque, como ben decía Karl Marx, pois unha sociedade cada vez máis inteligente, esa inteligencia colectiva da que aquí tanto falamos que fai falta, vale? Para poder despertar unha sociedade que cada vez se goberne a sí mesma, vale? Que se desprenda pois de estes líderes, vale? Que o único que fan é levalo polo camiño da destrucción, da autodestrucción do planeta. Pois o que podemos mirar cando en vez dunha sociedade cada vez máis libre miramos unha sociedade cada vez máis oprimida, pois é precisamente o contrario, vale? Estamos mirando pois esa morte, vale? Do intelectualismo colectivo. Ese outra vez intercambio pola imposición das ideas, vale? Polo sometemento, pola manipulación do pensamento colectivo. Memoria visual saharaui. O día en que Mariam Hassan leeu a súa despedida. As fotografías se cambian co paso do tempo. Cando foron tomadas registraban apenas un momento anos despois que tenían o dono. Rabat, relance, isto é Ceuta, Melilla e o Sáhara Occidental, os límites da aposta española por Marruecos. 3 semanas despois da entrada masiva de decenas de miles de persoas en Ceuta, a crise xa non pode contemplarse únicamente como un episodio migratorio. A emerxencia humanitaria que continúa sobre o terreno se han añadido as dificultades para gestionar as devolucións, o endurecemento do discurso político e finalmente unha nova reivindicación marroquí sobre Ceuta e Melilla que ha obrigado o goberno español a responder pola vía diplomática. O último movimento chegou este viernes. O ministro marroquí volveu a defender os supostos dereitos históricos e xeográficos de Marrocos sobre as dúas cidades españolas e planteou a creación dun espacio de diálogo con Madrid para buscar unha solución definitiva que permita o seu retorno ao seno da patria. España respondeu horas despois, trasladando oficialmente a Rabat o seu rechazo tasado. E bueno, para quenes seguimos o Sáhara Occidental hai unha pregunta inevitable. En marzo de 2022, Pedro Sánchez modificou a posición española e respaldou a proposta marroquí de autonomía como a opción máis seria e realista creíble. Aquel xiro se presentou como o comenzo dunha nova etapa con Marrocos, destinada, entre outras, a recuperar unha relación estable e cooperación eficaz en materia migratoria. O dito, vale, xa falamos. Crisis migratoria en Ceuta. Os ministros de Exteriores italianos afirman que os problemas proceden de Marruecos. A artillería saharaui bombardea concentracións de tropas e bases marroquíes en Males. Ben, prensa da Palestina, vale? A ocupación executa a Abu Rad frente ao seu fillo en Jenin, o martirio dun neno disparado polos colonos en Seir. As forzas de ocupación executaron onte ao amanecer o cidadano
Fatih Kacem Aburrad frente ao seu fillo na cidade de Jenin nun momento no que o neno Karim Sana Salallah, de 17, foi asesinado a tiros polos colonos na cidade de Ser, ao noroeste de Hebrón, no contexto das incursións, ataques aos asentamentos contra varias gobernantes. Os detalles, o neno dixo que Adam Kacem, de 12 anos, meu pai e eu estábamos dormidos e ás 3 da mañán nos despertamos co sonido dun violento golpe na porta do apartamento e inmediatamente nos enteramos de que os soldados da ocupación estaban tratando de quitar a porta pola forza. Nuns momentos, un gran número de soldados irrumpiron na casa e se encontraron cara a cara co meu pai. Pedíronlle que mostrara a súa identificación, así que me apresurei a levarlla. Pero, mentras tanto, un dos soldados tratou de obligar ao meu pai a revelar o seu corpo e a arrodillarse para humillalo, pero o meu pai se negou completamente a obedecer as súas órdenes ou permitirles danar a súa dignidade, gritando cun tono agudo e forte: "Quen eres ti para doblarte ante min? Me inclino solo ante Deus". Iso, inmediatamente despois se convertiu nunha pelea a puñetazos entre o meu pai e os soldados. Un deles disparou un primer tiro que golpeou o brazo do meu pai e despois continuou disparándolle dende a súa distancia de cero. Unha distancia de cero. O golpearon con 7 balas, todas alosadas na parte superior do seu corpo para morrer como mártir junto aos meus fallos. Os soldados e outro xoven que habían traído consigo como escudo humano me obrigaron a quitarnos a roupa por completo. Despois nos baixaron a un baño desvencijado dentro do apartamento e escoitei que un dos soldados suxire que os dous tamén sexamos executados, pero o oficial a cargo se negou. As forzas de ocupación impediron que os equipos de ambulancia da Sociedade de Media Luna Rosa chegaran ao apartamento residencial, que foi testigo do crimen de executar o mártir Kacem e o deixaron sangrando hasta o seu último alento, e despois o trasladaron a un dos vehículos militares que estaban estacionados no barrio de Masargua, antes de informar a autoridade general de asuntos civiles do seu martirio e da detención dos seus pares. Por parte, o exército de ocupación afirmou que matou a un palestino armado cun cuchillo, dicindo que tratou de levar a cabo un ataque de apuñalamento contra un dos soldados na zona de Jenin, enfatizando que non se registrou feridos entre as súas forzas. Por outro lado, o 17 ano de idade Karim Sana Salallah, foi asesinado a tiros por colonos entre a cidade de Ser e o noroeste de Hebrón. Según fotos locales, o gran número de colonos armados atacaron a casas dos cidadáns en Kirbet, Hamrus, na cidade de Ser, e dispararon balas reais intensamente hacia o asente, o que levou a lesión dun neno Salyalda e a tiro na zona de crímenes de guerra, vale, constantemente. Aquí non hai ninguén que mire pola sociedade, polos dereitos humanos, pola sociedade palestina, vale, polos colonizados, e todo o mundo está mirando e defendendo os dereitos dos colonos. Isto é o que non se pode tolerar, vale. Israel ha estado tras el durante anos e executado. O exército de ocupación israelí, o amanecer donte, executou a Fatih Kacem, conhecido como Aburrad, dentro da súa casa na cidade de Jenin, ao norte de Cisjordania ocupada, 4 anos despois da aparición do seu nome, despois de que a operación levada a cabo polo seu fillo Rad en Tel Aviv. Kacem serviu a Seguridade Nacional Palestina, alcanzou o rango de coronel e serviu, vale, este o que xa escoltamos antes, vale? Pasa que esta debeu ser antes, vale? Xa sabemos a historia contada polo fillo de como foi asesinado. Vale? Franja de Gaza, a ocupación executa un xoven despois de un arresto de un proyectil de tanques oeste de Khan Yunis e Gaza. Outras forzas de ocupación executaron a un xoven despois do seu arresto despois de cruzar a línea amarela ao sur da cidade de Khan Yunis. As forzas de ocupación entregaron o corpo ao xoven Ibrahim Mohamed Kaware, de 29 anos, que foi transferido ao completo médico Nasser Khan Yunis. 12 países occidentales condenan a decisión de construcción de asentamentos no proxecto de EWA. 12 países occidentales condenaron a decisión do goberno israelí de publicar unha licitación para a construcción de 1.200... Esto limos 11, creo. O exército israelí advertiu sobre o estallido da situación na ribeira occidental debido ao terrorismo e colonos. 25 mártires fusilados por colonos desde principios de ano. Por colonos, que non por as forzas de ocupación. A ocupación amplía os seus ataques contra o porto de pescador. Al-Ayam monitorea novas escenas na tragedia do curso do sector. Continuou monitoreando novas escenas dentro da Franja de Gaza á luz da continua agresión e asedio, incluída unha escena que documenta crímenes
de atacar a oficiais da Policía de Gaza tras unha escena titulada Asedio continuo e unha terceira escena que destaca o deterioro da realidade ambiental e catastrófica na França de Gaza. A ocupación arresta un xoven e agrede a dúas. O número de mortos da França de Gaza aumentou a 73.419. Non olvidemos que non hai nin 3 meses estaban 174.000 en 73.000, vale? Que xa van 500 máis. Son 500 persoas en meses, vale? Que siguen saíndose coa súa cando o dereito internacional o impide, vale? Isto é o que temos que ter en conta. Ao final, esta xente carece de alma, vale? Carece de todo, incluso de pensamento, vale? Unha persoa que obviamente carece de alma é incapaz de poder razoar porque obviamente hai un trastorno mental. Seguir enterrando a solución dos Estados Unidos. Seguir enterrando o plan de licitación para a edificación de 1.234 vivendas na zona E1 que rodea Jerusalén culmina nun proxecto acariciado por gobernos israelíes de todo signo. O que cambia ahora é a impunidade coa que Israel podería levar a cabo. Porque pode Turquía lograr a detención de Netanyahu cunha notificación roja de Interpol? Vamos a ver esto. Muy bien, mira, Turquía y Israel no pasaron de aliados a enemigos por una sola declaración. Hay que acordar esto. La ruptura es resultado de 3 factores. Primero yo te diría que el factor Palestina, el segundo es el antecedente del Mármara y el tercer factor sería la competencia regional, actual también en Siria, ¿no? La orden contra Netanyahu es capítulo jurídico más reciente. Entonces, hagamos una cronología si quieres, Elena. En 1949, como dices, Turquía reconoce a Israel y fue el primer país de mayoría musulmana en hacerlo. Y en década de los 90 había inclusive una fuerte cooperación militar. Y con primeros años de Erdogan, presidente de Turquía, inclusive continuaron comercio y cooperación, incluso Turquía medía indirectamente entre Israel y Siria. Pero en el año 2008 y 2009 la guerra de Gaza deteriora la relación, ¿no? En Davos ocurre el famoso Van Minute de Recep Tayyip Erdogan y en 2010 el ataque a Mavi Marmara fue algo bastante importante porque estamos hablando de un barco de ayuda humanitaria que fue enviado por parte de los turcos en esta ocasión y Israel directamente atacó a este barco. Entonces eso fue una gran violación de derechos humanos. Muchos turcos que iban de ayuda humanitaria se perdió su vida y allá hubo una ruptura diplomática, ¿no? 2010. Entonces, 2013, Netanyahu ofrece disculpas, 16, compensación, normalización, y luego a partir de 18 había una nueva crisis por Gaza y Jerusalén, donde se retiran los embajadores. Y ahorita, desde el octubre de 2023, Gaza destruye nuevamente la normalización y Turquía suspendió todo el comercio directo con Israel, cuyo volumen había sido aproximadamente 6.8 mil millones de dólares en 2023, si no me equivoco. Y todavía a todas esas peticiones se sumó el caso de Sudáfrica ante Corte Internacional de la Justicia. Entonces fueron muchos pasos donde Israel ha estado perdiendo su prestigio por todos los crímenes cometidos. Maestra Iscán, ¿y cuánto de este distanciamiento que bien usted nos describe guarda estratégicos movimientos a nivel geopolítico? Pues la verdad es que claramente aquí hay intereses geopolíticos porque justo hace unas semanas se firmó el acuerdo de Meca, donde Pakistán, Turquía y Saudi Arabia decidieron hacer una nueva alianza donde un ataque contra uno se consideraría como un ataque hacia todos. Eso ya hizo enojar mucho a Netanyahu porque siempre vio a Turquía como una competencia regional, aunque Turquía no reaccionará. 2, justo hace un par de días, Netanyahu particularmente atacó a Siria, donde unos bases turcos se habían encontrado de acuerdo a un acuerdo de cooperación militar que Turquía y el nuevo gobierno de Siria tenían. Entonces, Netanyahu, justo en la coyuntura, antes de sus elecciones presidenciales, antes del 27 de octubre, donde es bastante probable que inclusive pierda las elecciones porque no cuenta con el apoyo suficiente en el Parlamento israelí, generó un discurso de odio muy fuerte hacia
hacia Turquía. Sin embargo, no lo veo como una política pragmática porque Turquía sigue siendo miembro de la OTAN y no es cualquier miembro. Turquía es el miembro con el ejército más fuerte, número 2 de la OTAN. De cantidad de los elementos ocupa número 2. Entonces, pues, a ver, Netanyahu nombró al presidente de Turquía como antisemita, pero eso no aplica porque Turquía reconoció a Israel desde 1949, cooperó militarmente durante décadas, normalizó relaciones varias veces, por lo tanto el conflicto actual no es contra el pueblo judío, es contra las políticas de gobierno Netanyahu. Y Turquía, yo creo que con todo su historial política lo está dejando bastante claro, y entre eso también está el pánico de Netanyahu de designar ciertos enemigos lejanos antes de las elecciones para posicionarse como un líder fuerte. Y para hablar del suceso más reciente en estas relaciones que crisparon en los últimos días, Siria siempre ha estado en la ecuación dentro de la relación de ambos países. ¿Cuál es su importancia y por qué entonces es tan relevante ahora en el ajedrez geopolítico de la región de Medio Oriente? Claro, mira, actualmente Israel también observa con preocupación el crecimiento de la influencia turca en Siria. Israel ha atacado instalaciones donde, según sus argumentos, podría establecerse presencia turca. Ankara consideró esos ataques como una violación de la soberanía siria. Por eso la disputa ya no es solamente de Palestina. Siria sí juega un papel muy importante por el tema de influencia y quién va a influir más a Siria, el tema de la seguridad regional y competencia por el Mediterráneo oriental. Y también liderazgo político en el mundo musulmán, ¿no? A Israel siempre le preocupaba a Siria, porque antes igual atacaba siempre en los tiempos de Bashar al-Assad, atacaba a Siria pensando que allá estaban los grupos paramilitares iraníes, etc. Hoy se cambió de régimen, no tiene buen pretexto, pero ve como competencia de influencia regional a Turquía, y más ahorita con el acuerdo de Meca, Turquía es más intocable que nunca. Pero también es un poco paradójico, porque Turquía en ningún momento declaró algún estatus beligerante hacia Israel. Simplemente había ruptura, habían condenaciones y justo el tema del seguimiento jurídico por los crímenes de lesa humanidad que se cometieron en los tiempos de Netanyahu. Esto es lo que me parece importante, ¿vale? Empezar a fomentar este debate, ¿vale? Este debate no, ¿vale? Empezar a enviarlo por la televisión, a empezar a fomentarlo, a decirlo, a normalizar que obviamente hay que deter a Netanyahu, pero non solo a Netanyahu, senón pois a todo o seu séquito do seu goberno, vale? Está buscado pola Corte Penal Internacional e obviamente isto hai que tramitarlo de alguna maneira. Isto ten que parar, e só vai a parar, e creo que o deixaron ben claro, pois cando esta xente este na cárcel, vale? Entre rejas. Pero xa non só el, eu xa quero ir máis alá, xa non quero facer distincións entre ninguén. Donald Trump, e obviamente a administración Trump, o goberno de Netanyahu, toda esta xente, vale, que está implicada directamente co xenocidio que se está levando a cabo, vale, debería estar entre rejas, vale, porque o único que fan é un retroceso para a sociedade. Estados Unidos impón arancéis do 50% a 20.000 millóns en produtos canadienses e Canadá di que tomará represalias. Vale, e hasta aquí, vale, porque xa levamos eu polo menos aquí me marca 2 horas, vale, non sei en canto quedará ahora editarlo, pero vale, pois nada, me parece que quedou un capítulo bastante ben, bastante bo, vale, donde falamos e profundizamos sobre moitas cousas, e onte tiven pois unha conversación, vale, unha conversa, unha disputa, obviamente unha discusión, porque cada un defende unha tesitura que eu non estou de acordo e que por suposto levo dicindo e avalando que para min non é ideoloxía, e todo aquilo que é ideoloxía pois non debería estar representado. Pero mañán vamos a facer, vale, pois un especial, vale, especificando claramente que é o comunismo, en que se fundamenta, que valores defende, vale, cales foron as principales correntes de pensamento que avalaron o comunismo como tal, hasta a súa definición e hasta onde ven pois a miña propia corrente de pensamento dentro do comunismo, vale, dentro da gama do árbol do comunismo.
Por que isto é así? Por que? Bueno, pois por aclarar, vale? Porque xa falamos do fascismo, que obviamente é un modelo, unha corrente de pensamento violenta que é enemiga prácticamente da propia humanidade, da propia inteligencia, vale? Do avance, da evolución do ser humano, e obviamente o que estamos a facer é transformar o mundo, vale? Estamos transformando o dereito internacional, estamos transformando a política internacional hacia esa corrente fascista, vale? Que destrúe e que é enemiga da inteligencia, que solamente acolle a violencia e o sometemento da maior parte da poboación, vale? E a obediencia cero. Tanto, así que nada, mañá nos toca especial sobre o comunismo, vale? Vamos a poñernos un pouquiño al día, vamos a redefinir términos e vamos a ver por qué, obviamente, Marx decía que unha sociedade cada vez máis intelectual, máis culta, vale? Se acercaba e se encamiñaba cada vez máis hacia o que... E nada, que pasedes un bo día, un bo sábado, un bo fin de semana e nos vemos.